Bueno, por onde empezamos? Pois a verdade creo que o último ano cando estive aquí foi o mellor, xa que foi un ano xa non só bonito xogando, sino que cos meus compañeiros, o entrenador, foi algo que me axudou moito para despois poder seguir cara adiante. Un cambio moi grande, pero penso que axudoume moito para mellorar xa non só xogando, sino que como persoa, porque enseñante moitos valores e o que é a realidade, e foi unha etapa dura pero bonita. Que foi unha experiencia increíble porque cheguei no primeiro ano de xuvenil e ascendimos a división de honra e despois o seguinte ano quedamos sextos e no último ano tuve a sorte de ser capitán. A verdade foi algo increíble, xa que viaxas con teus compañeiros, xogas contra canteiras enormes e super ben. Sobre todo mellorar como xogador e axudar o que poda ao Estradense e nada, sobre todo ter moita ilusión e paciencia. Comeza unha nova historia.